Eliminar as barreiras existentes no paseo do Parque da Liberdade para que todos os veciños e veciñas poidan desfrutar deste espazo é o obxectivo que levou o Concello de Barbadás a elaborar un proxecto para acometer a súa reparación. As obras foron adxudicadas á empresa Construcciones Viso e o prazo de execución será de 3 meses. Vaise mellorar así a accesibilidade desta zona de lecer, moi frecuentada polas familias e emprazada ao carón da avenida de Celanova. Os traballos consistirán na reforma do paseo do parque, cun firme moi deteriorado polas grandes fendas que provocan as raíces das árbores. Mais en concreto, as obras que se pretenden realizar son a demolición do formigón existente deteriorado, dos sumidoiros e a retirada parcial das raíces, o firme do paseo e a colocación de novos sumidoiros. Outra das deficiencias que se vai solucionar con esta actuación é o cambio do firme ao comezo do paseo, ademais de arranxarse tamén os tramos levantados con lastras rotas. Deste xeito vaise favorecer a accesibilidade, eliminando os desniveis e favorecendo o paso de cadeiras e de carros de bebés. Estas obras forman parte das actuacións que o Concello de Barbadás está a executar en diferentes parques, tanto da Valenza como no resto de núcleos.